A resarcirse da última derrota, o Boiro e o Noia afrontan con gañas de deixar atrás o derradeiro tropezo na terceira federación e de puntuar nos encontros nos que se medirán o Estradense e o Lugo B, respectivamente. Chega unha nova fin de semana con protagonismo do balonpé. A terceira federación agarda os asubíos iniciais para dar comezo á 18ª xornada da competición, que traerá novos retos para os equipos da comarca que queren esquecerse da última derrota. O Boiro arrancará a segunda volta recibindo a un dos rivais máis difíciles da categoría, o Estradense. O conxunto dirixido por José Tizón leva toda a semana traballando co foco posto neste duelo, no que os boirenses perseguen recuperar sensacións e xogo para deixar os 3 puntos en Barraña. O primeiro paso é deixar atrás o último partido no que caeron por 0-3 contra os Somozas e aprender dos erros para non repetilos esta fin de semana. Os do Barbanza son quintos, pero precisan gañar para manterse nos postos de playoff, reto complicado o ter o Estradense en fronte. O conxunto da Estrada chega a este partido como 10º clasificado e ven de empatar a uns co Barco. No encontro de ida, impuxeron a súa lei como locais, resultado que o Boiro quere elevarse nesta ocasión para sentarse na zona alta da táboa. Barraña abrirá as súas portas este domingo, xa que ás 5 da tarde Boiro e Estradense mídense neste arranque da segunda volta. E o Noia quere dar un paso á fronte e resarcirse da última derrota á apañada, na que caeron por 5-0 na casa do Gran Peña. Esta fin de semana os noieses reciben a visita do filial do Lugo, rival co que arrancaron esta campaña. Pero as cousas mudaron moito dende o primeiro partido da Liga e agora Luis Jiménez Bonilla ten as rendas do banquillo do Noia. Este será o seu terceiro partido dirixindo os brancos e agarda sumar a súa primeira vitoria logo de conseguir un empate e unha derrota, resultados insuficientes para sair do descenso. O Lugo B está a firmar unha gran campaña e é sexto, o ter 27 puntos no seu haber e ven de empatar 2 choques seguidos, o máis recente no que se mediu o Racing Club Vilalbés. O Noia buscar o domingo a saltar a Cheda para sair do descenso e gañar o seu primeiro encontro do ano. O duelo no que se medirá o filial lugués está previsto para as 12:30 do mediodía.